Pois aquí continuamos desde os estudios centrais do IGADI, volvemos a saltar de tema unha vez máis. Ademais da música galega, a economía galega neste mundo globalizado tamén debería seguir reforzando as súas pontes ca diáspora e cos mercados estranxeiros. Para saber máis deste mundo, Diego Sande, profesor da Universidade de Santiago de Compostela, director do primeiro diploma de especialización en Economía e Política China da USC e coordenador da liña de investigación do IGADI en Economía, conducirá o seguinte faladoiro. Moitísimas gracias, Diego. Hola, hola, bo día Marta, bo día a todos, a todas as persoas que siguen pois este segundo maratón de galeguidades no que pois teño o placer e o gusto de colaborar un ano máis. Quixera comezar pois dando os parabéns ao IGADI pola iniciativa, non? Que permite pois conectar a Galicia territorial coa Galicia exterior, non? Tecer redes e pontes, non? Con esa realidade da diáspora galega. Seguindo coa programación deste maratón, corresponde a mí pois, conducir esta sesión destinada pois, aos aspectos económicos. Como sabedes, non? A realidade da diáspora pois ten múltiples prismas, non? Pois, bueno, múltiples caras realmente, non? É unha realidade que poderíamos pois considerar pois como un prisma, como dicía, pois polas súas múltiples facetas, non? A realidade da diáspora pois, está relacionada con aspectos históricos de Galicia, está ligada con aspectos culturais, está ligada tamén pois, con aspectos lingüísticos, con aspectos sociolóxicos, non? Pero se hai un aspecto adicional que conecta, non? Pois, a realidade tamén do día a día das persoas, non? É a realidade económica. Precisamente sobre esa realidade imos falar nesta parte do maratón de galeguidades. Para falar de economía temos... Diego, aínda estamos facendo un fito da historia do Maratón de Galeguidades e chegamos antes de tempo ao episodio de Economía e as nosas dúas persoas convidadas en directo non están agora mesmo na sala. Así que bueno, ainda non os podes presentar. Bueno, eu creo que entón, pois, Daniel, o que podemos facer, creo que podería ser un bon momento, non? Para comentar que nesta sesión imos contar a idea, non? A planificación prevista é contar con persoas representantes das asociacións de empresarios galegos no exterior, non? Neste sentido, pois, a actividade empresarial é unha actividade fundamental que permite vertebrar a economía no exterior. É unha actividade que ten resultados tanto nos territorios de destino da emigración como no territorio de origen. Non? Permite establecer relacións con clientes, relacións con proveedores, non? Permite trasladar innovacións e coñecemento entre territorios. Non? Desde ese punto de vista, pois, a actividade económica e a actividade empresarial pois, é un elo e un factor fundamental. Non? Con esa idea de contar con membros de asociacións de empresarios galegos no exterior, temos varias participacións previstas. Entre elas temos un vídeo de Jorge Fernández Expósito. Jorge Fernández Expósito é o presidente da Asociación de Empresarios de Uruguai. Eu creo que é importante comentar, non, antes de que entre o vídeo, comentar que a Asociación de Empresarios de Uruguai é unha das asociacións máis activas no exterior, non? E que conta pois, con gran experiencia nese tecido asociativo. Desde ese punto de vista, pois, é unha sorte tamén contar con experiencias como a de Jorge Fernández Expósito, que
por outros motivos, pois non pode estar presente neste momento, pero si nos enviou ese vídeo que podemos aproveitar para ver ese saúdo de Jorge Fernández Expósito e que nos conte a visión desde a Asociación de Empresarios de Uruguai. Imos adiante. Hola, muy buenos días a todos. Muchas gracias Igadi por permitirnos participar en esta segunda edición de la Maratón de Galeguidades. Es un honor para mí. Yo soy Jorge Expósito, presidente de la Asociación de Empresarios Gallegos del Uruguay. Y en esta oportunidad me interesa mucho hacerle llegar un saludo afectuoso a todos aquellos gallegos y gallegas dispersos por el mundo. Nuestra asociación es una asociación que, como tantas otras, fue creada al impulso de estos emprendedores que cruzaron el océano para construir su futuro, llenos de ilusiones, llenos de esperanzas y sueños, pero también con valores que aún están vigentes. Y nuestra tarea a lo largo de 36 años casi de existencia ininterrumpida de la asociación ha sido honrar a las mismas, comprometidos con nuestros orígenes, pero también comprometidos con las nuevas generaciones. El tema que nos convoca hoy, que es cómo conectar la Galicia territorial con la Galicia exterior, para nosotros es fundamental en estos tiempos y creemos que eso es viable construyendo puentes reales y puentes virtuales, como vincular la innovación con la memoria, la tecnología con la música, o esta visión global que nos proponen con nuestras tradiciones. Nuestra Galicia exterior está hecha probablemente de muchos acentos diferentes, pero con un corazón común. Permítanme compartir con ustedes algunos de los pasos que nosotros hemos dado en AEGU para seguir este rumbo. Tenemos un boletín digital semanal que lleva 650 ediciones y que nos permite compartir noticias de nos, de aquí y de allá, con el claro objetivo de acercar y acortar las distancias. También estamos trabajando, en el próximo mes de agosto vamos a hacer el lanzamiento de un programa de formación que estamos realizando con la Universidad ORT y su Centro de Innovación y Emprendimiento para formación de nuevos emprendedores y con el objetivo de acercar a estas nuevas generaciones y ayudarlos a transformar esas ideas en proyectos realizables. Con un aditivo muy particular, y es que queremos que el ganador realice un tramo del Camino de Santiago y se conecte con el ecosistema emprendedor gallego, que es muy importante. Por otro lado, estamos realizando un estudio con un querido socio que es el economista Gustavo Dutra en Uruguay para poner en valor el impacto que nuestra colectividad tiene en la economía, tanto en términos de empleo como en términos de ingresos, como así la participación en el comercio exterior, y además medir así de una manera objetiva el impacto en el desarrollo económico en Uruguay. Y por último, para el año que viene tenemos un plan bastante ambicioso, que es realizar un primer encuentro mundial de empresarios gallegos tecnológicos en el mes de noviembre, con el objetivo de acercar dos ecosistemas tecnológicos relevantes. En el de Uruguay ha sido por varios años muy importante, generador de muchos ingresos para el país, y el ecosistema tecnológico gallego por demás es otra que importante. Ha sido recientemente nombrado el hub en inteligencia artificial en España y creo que es importante juntar esos dos mundos. Que por último, nuevamente creo que todo esto que estamos haciendo va a favor de la necesidad de estar integrados,
Creemos que esto es un paso muy importante, contribuye mucho la Maratón da Galeguidade como una acción concreta. Vaya desde aquí, nuestra esperanza de que esto continúe y que sea una semilla que germine en un fruto beneficioso para toda la colectividad. Desde acá les mando un gran abrazo, los mejores deseos de éxito para todos ustedes. Desde ya le damos la bienvenida para que se conecten con nuestras redes sociales y nos visiten en nuestra web www.aegu.org.uy y desde ya serán bienvenidos a nuestro país cuando ustedes lo deseen. Gran abrazo, muchas gracias y adelante con esta maratón da Galeguidade tan exitosa. Muchas gracias. Ben, moitas grazas a Jorge Fernández, presidente da Asociación de Empresarios de Uruguai, polo seu testemunho e polas súas palabras. Como sabedes, pois a Asociación de Empresarios Galegos en Uruguai pois, é unha das máis activas na actualidade. Pero temos ademais a sorte de contar hoxe aquí con Óscar Barja, que é membro da xunta directiva de AEGAMA, que é a Asociación de Empresarios Galegos en Madrid. E temos tamén a sorte de contar con Juan Carlos Barrio, que tamén é membro da xunta directiva de AEGACAT, a Asociación de Empresarios Galegos de Cataluña. Ben, a idea, cando me formulaba Daniel, non, a posibilidade de participar neste faladoiro alrededor do ámbito da economía, a idea era un pouco ofrecer, ou tratar de ofrecer unha visión ás persoas que nos siguen, non, do papel dos empresarios galegos no exterior. Entón, con esa visión un pouco didáctica, fun formulando unha serie de cuestións, de preguntas que se me ian ocorrendo, sobre todo pues, para que os nosos participantes, non, tanto Óscar como Juan Carlos, en base á súa experiencia, pues, nos traten de ofrecer unha visión, non, sobre a realidade das empresas galegas no exterior e a realidade tamén da importancia do tecido asociativo a nivel empresarial e as súas repercusións tamén na contorna e na propia Galicia territorial. Non? Pero antes de entrar un pouco no que é o papel das asociacións de empresarios e para presentar aos nosos convidados, voulles a pedir que inicialmente non me fagan pues, o que nos conten brevemente pues, a súa historia, non? A súa historia como empresarios galegos no exterior, non? Que é o que os levou pues, a levar a cabo pues, unha actividade profesional, empresarial no exterior, que é o que os motivou tamén a asociarse, a buscar alianzas, non? Co resto do empresariado, un pouco pues, a súa perspectiva vital, non? Antes de entrar en outras cuestións. Se vos parece, podemos comezar por Óscar. Óscar, benvido. Moitas gracias, bons días a todos. Pois a verdade é que eu viñen a estudiar a Madrid como moitos rapaces da época. Eu nací no 1960, viñen a estudiar aquí, cando Galicia estaba un pouco máis retrasada co resto. Hoxe xa estamos non na proa, pero casi, no, das comunidades autónomas de España. Entón xa casi quedeime aquí, no? E como moitos galegos somos temos na mente, na alma o emprendemento, pois empecé a emprender, non? Esa daquelas había unha asociación, a EGAMA, Asociación de Galegos Empresarios en Madrid, con moita forza, porque xa sabes, se sabedes que en Madrid pois é unha rexión, é unha comunidade autónoma que acolle a todo o que chega, entonces aquí hai moito galego, pero moito galego. O galego por antonomasia tende
sempre a asociarse non por outro caso, sino porque eu penso que a nosa base cultural é tan forte, xa non a económica, senón a cultural, que tendemos a facer piña, por así decirlo, ¿no? Entonces, meteime en Aegama, e xa con isto continúa a exposición. Aegama é unha asociación que une aos empresarios e profesionais galegos ou con vinculacións galegas en Madrid, pois un pouco para fomentar as súas empresas, os seus produtos, para temas culturales tamén. Facemos comidas temáticas, facemos moita vida cultural tamén na Casa de Galicia en Madrid, facemos exposicións, conferencias, que impulsamos desde a Gama? Desde a Gama impulsamos incluso empresas mixtas, galegas, de aquí de Madrid, ¿no? O sea, facilitamos aos galegos que queren emprender en Madrid, facilitamos moito as cousas, ¿no? As relacións, os lugares, etcétera, etcétera. Entón, tamén é verdad que tratamos de enchufar nas mentes económicas pois os valores culturais galegos, non? E a parte ética da economía, porque tamén ten unha parte ética, eu penso, e desde a Gama pensamos que esa parte ética, esa parte do respeto, esa parte pola economía sostenible, pois procuramos enchufarla e contagiar a todo aquel que veña a estar conosco tamén en estes valores, ¿no? É un pouco o que facemos. E temos relacións, firmamos acordos con asociacións galegas en Uruguai, en México, en República Dominicana, etcétera, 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 para cando veñan aquí facilitarles o que podamos darle, o sea, que se sentan mucho máis cómodos. De hecho, facemos todos os anos en Atocha, en Ogrove, un premio ao empresario galego del ano e un premio ao empresario do exterior do ano, que este ano foi o 3 de xullo en Atocha, e que se o dimos a un orensán, a Pepe López, que é un orensán que empezou con un restaurante Pepe en Nova York, montou un imperio non só económico, sino un imperio familiar, un imperio cultural galego, en fin, non só de economía vive o home. Non sei se respondí máis ou menos a túa cuestión. Moi ben, creo que sí, respondiches moi ben, de maneira completa. Óscar, temos unha visión xa, non? Pois de un pouco pois, da actividade tamén da Asociación de Empresarios Galegos en Madrid. Eu creo que é o turno agora pois de presentar a Juan Carlos, non? Juan Carlos Vade, como decía, membro da Xunta Directiva da AGK, da Asociación de Empresarios Galegos de Cataluña. Juan Carlos, que te levou pois a levar a ter pois a actividade profesional, empresarial en Cataluña, que te levou pois a formar parte desta Asociación de Empresarios Galegos de Cataluña, e cal é un pouco o papel, non, desta entidade. Sí, bos días a todos. En primer lugar, agradecervos a invitación. É un placer estar aquí con todos vos nesta maratón, que, por cierto, descubrín este ano. O ano pasado pasouseme, pero xa non se me pasará máis, porque vexo moi interesante, tocando moitos puntos e moitos aspectos que, en fin, son relevantes na vida. En fin, a economía, pois agora que nos toca é unha máis, non? Eu, igual que Óscar, pois tamén acabei en Barcelona vía estudios, non? Pasei por Madrid, estuve uns anos en Madrid, despois vim a Barcelona e, bueno, pois aquí me quedei. En Barcelona, pois empecé a emprender o negocios, como bo carácter emprendedor galego, que levamos, non sei se nos genes, pero, en fin, parece que é unha virtud
ou a veces a veces é outra cousa, pero unha virtud nosa de que sempre queremos emprender e mellorar e crear riqueza, non? Formo parte da asociación de AEGACA desde fai xa bastantes anos. A EGACA é unha asociación relativamente nova, pero non tanto, fundouse no ano 89, un pouco para dar saída á inquietud que había empresarial por ter unha asociación donde de alguna forma en Cataluña se foran integrando os empresarios galegos e poder de alguna maneira tamén interactuar ca economía local, cas autoridades locales e un pouco en fin, co que é a economía en Cataluña, non? Fundaron bueno, pues unos empresarios relevantes en aquela época, hoxe en día pois preside a Amancio López, presidente de Otusa, anteriormente tuvemos a Julio Fernández, de presidente de Filmas, marcas relevantes, importantes, despois están outras, pois máis, en fin, máis modestas, pero que non deixan de ser importantes e relevantes igualmente, non? Para a economía. Que facemos? Pois tamén un pouco igual que a EGAMA, de feito compartimos moitos valores, compartimos moitos intereses e de feito pois a idea é colaborar máis do que hasta ahora colaboramos, non? Verdade, Óscar? Porque creo que hai moitas cousas que se poden facer xuntos e facelo pois máis grande e máis relevante, non? Facemos encontros mensuales nos cuales invitamos a autoridades, a personalidades, a xente relevante un pouco do sector económico e do sector social de Cataluña, donde nos expón, bueno, pues temáticas puntuales de cada mes. Facemos, en fin, eventos culturales de forma esporádica, tamén para, en fin, promocionar a veces artistas galegos en Cataluña, dalle un pouco entrada, que tamén é un pouco a idea. Facemos quizáis a festa máis importante, a nosos premios extraordinarios que damos na nosa comida cena de gala, na que pois, conmemoramos a trayectoria de moitos economistas, en fin, políticos, empresarios, xente relevante da comunicación, e que do espectáculo, do cine, é dicir, dar un pouco en valor o que Galicia, o que son os galegos que van triunfando por o mundo, e que de alguna forma pois, necesitan ser reconocidos, pois nós damos a nosa pequena contribución a todo isto, non? Bueno, e a partir de aí pois servimos de centro de networking relacional entre as empresas catalanas onde se poden comunicar, interactuar, compartir experiencias e buscar en fin, novos proxectos e novas sinergias. Un pouco a idea de GACA que aí está de fondo, non? Bueno, eu pregunto vos aos dous, tanto a Juan Carlos como a Óscar, creo que para a xente, as persoas que nos están seguindo, eu creo que estaba ben pois, tratar de poñer algún tipo de dimensión, non, a vosa actividade. Entón, pregunto-vos a cantidade de empresas e de empresarios galegos en cada unha das vosas rexións, tanto en Madrid como en Cataluña, empresarios galegos asociados, tedes algún dato, algunha cifra que nos permita pois, tamén poñer un pouco dimensión a importancia da diáspora no exterior. Sí, o sea, máis ou menos o número de asociados que temos en Madrid, non? A ver, asociados en Madrid temos máis de 350 asociados, que non é pouco, non é pouco. Sempre que facemos encontros, como decía o compañeiro de Cataluña, que facemos moitos encontros, moitas comidas, todo para networking, pois es que non damos abasto. Temos que buscar locales máis grandes porque a demanda é grande. A ver, aquí nos autofinanciamos. Quero decir que hai moito empresario galego ao redor da EGAMA, moitísimo, pero a hora de, pois, para unha cuota, eu entendo que non todo o mundo, pois, comprométese, pero en Madrid, entre 300 e 400 asociados, é unha cifra bastante importante, además de empresas asentadas de galegos con empresas asentadas en Madrid.
non é pouca cosa. Pero cando facemos un evento, cando organizamos o Premio Veterano Reinoso, que organizamos todos os anos en uno dos hoteles do presidente de AGACAT, de Amancio, no hotel de USA, pois cheamos 300, 400, hasta 500 persoas relacionadas con a nosa terra en Madrid, que queren ir a escoitar, queren falar, queren relacionarse, o sea que a dimensión é moi grande e cada vez va máis, non? Tuvimos o problema do COVID, como vosotros desgraciadamente sabedes, e a asociación continuou con webinar, o sea, permanentemente todos os meses facíamos un webinar por Zoom, como estamos facendo agora, uníase moito empresario, entre 50 e 100 empresarios todos os meses, a escoitar, a compartir. Quero decir que as ganas de a asociación en Madrid de galego é moi alta. Eso di moito en favor dos valores non só económicos, senón os valores, como antes decía, culturales, éticos, etcétera, etcétera, que tenemos os galegos que andamos polo mundo. Non sei se respondeite ben máis ou menos a cuestión. Sí, moi ben, Óscar. No voso caso, Juan Carlos, en Cataluña, cal é a vosa situación? Bien, a nosa situación en Cataluña pois, relativamente parecida. Temos 300 e pico socios tamén na asociación. Tamén nos manteñemos bastante estables desde fai anos, incluso evidentemente a pandemia que nos deu a todos duro, pois aguantamos, estamos aquí un pouco tirando da asociación e vamos crecendo pouco a pouco, non? En principio, a idea pois, é evidentemente seguir crecendo, porque hai moito empresario galego en Cataluña. De feito, hai datos que dicen que entre migrantes e fillos de migrantes poderíamos chegar a 300.000 galegos, non? E deses 300.000 galegos hai moitísimos empresarios, algúns incluso anónimos, en fin, que triunfaron e que están facendo vida, facendo negocio, facendo riqueza, aportando ao país, á sociedade, e que por suposto, gustaríanos atraelo e aproveitamos a ocasión para invitalos cando crean oportuno, non? A idea sempre é un pouco difundir valores, como ben dice Óscar, que levamos un pouco tamén no ADN dos galegos, comunicar Galicia, en fin, neste caso con Cataluña, comunicar o empresariado, crear sinergias, isto é importantísimo, non? No mundo dos negocios cada vez é máis importante non estar solo e crear sinergias con máis asociacións, máis empresarios e cada vez que podamos ir sumando, non? Sempre esa é un pouco a idea, non? Bueno, pois vemos, gracias a Juan Carlos, vemos que hai centos de iniciativas no exterior que xa forman parte dese tecido asociativo, que son centos de empresarios creando valor, xerando valor, e que pode haber moitos máis, por lo tanto, pues animamos tamén ao resto de empresas a que formen parte dese tecido asociativo, ¿no? Continuando un pouco co noso diálogo, quería vos preguntar tamén por unha cuestión, ¿no?, relacionada pues, coa xeración de valor, ¿no?, e coa economía, que como, desde o vosso punto de vista, ¿no?, coñecedes esa realidade económica, empresarial, ¿no?, de galega no exterior, como se pode mellorar a conexión, ¿no?, da Galicia territorial coa Galicia exterior desde o punto de vista da economía, desde o punto de vista das relacións entre empresas. Que posibilidades de mellora vedes vos e que necesidades detectades? Non sei quen querei comenzar, Óscar. A ver, necesidades dende o ano pasado, este ano, creo, en Casa Galicia creouse a Oficina Económica, creo que chamas así, Oficina Económica da Xunta de Galicia en Madrid. Esa Oficina Económica que está ubicada en Casa de Galicia
pois está axudando, cousa que antes non se non era non era factible, non era posible, está axudando a reducir a burocracia, os trámites, este tipo de melloras que os empresarios necesitamos e que apestamos todo lo que cheira a burocracia. Esta oficina económica que es propuesta por a Consellería de Economía da Xunta de Galicia, pois está empezando a arrancar, me consta que está facilitando todos os temas que se queres montar unha empresa, un residente en Madrid quere montar unha empresa en Galicia, tiña que ir a Galicia, tiña que, en fin, toda a documentación tiña que facela ali, ¿no? Pero agora, con esta oficina económica que hai en Casa Galicia, cuyo director é Luís Ramos, un periodista antiguamente traballou na televisión galega, pois ti podes facer xa as xestións para poder emprender en Galicia, entendes? Entonces, eso facilita, e nós desde a Gama esa información a remitimos a todos os nosos asociados que sabemos que antiguamente tiñan problemas para desembarcar en Galicia ou abrir sucursales en Galicia, etcétera, etcétera, e decimos que Casa Galicia va a facilitar os trámites para poder desarrollar o negocio, ¿no? Entón, teño esperanza, aún non hai moitos datos reales, porque as cousas da política xa sabemos todos que van lentas, pero bueno, en fin, aí están, e oxalá funcione bien, non teño datos, pero eu alegreme moito cando a Conselleira de Economía nos presentou o proxecto, porque, insisto, facilita el poder desarrollar e emprender en Galicia para un residente na Comunidade de Madrid. Non sei se respondí máis ou menos a túa demanda. Sí, bueno, temos unha visión, ¿no? Pues alguna iniciativa institucional, pues tamén comeza a consolidarse, ¿no? Desde ese punto de vista, pues é benvido, ¿no? Que exista pues certo nivel de apoio e que eso pues se vaya notando e vaya mellorando tamén pues esa capacidade, esa posibilidade, non? Das empresas, do establecemento das empresas, e como contabas, Óscar, tanto digamos, en destino, territorios de destino dos que vos estades asentados, ¿no? Como territorio pues origen en Galicia, non? Un fluxo pues bidireccional, non? Sí. Juan Carlos, si no voso caso. Creo que está o micro apagado, Juan Carlos. Sí, desculpa, compañero. A pregunta creo que viña un pouco que podría facer Galicia por mellorar de alguma maneira a relación cas entidades foráneas, non? Ben, eu creo que en primeiro lugar por en valor Galicia, a marca Galicia, fundamental, non? Fundamental para que, de alguma maneira, todos os galegos, galegas, emprendedores e non emprendedores, leven Galicia con orgullo de lá onde estén e onde vayan, non? Desde ese punto de vista, creo que eso xa moi... Nós intentamos facer desde aquí, evidentemente, tamén a idea por en valor Galicia, os valores e a xente galega no exterior, porque creo que eso é importante para a nosa historia, non? A nosa historia foi un pouco sempre como denigrada, e hai que pola en valor, non? Recientemente leía un artículo dun importante medio en Cataluña que falaba do novo sur e o noroeste peninsular, non? Obviando, evidentemente, o apogeo e o que creceu Galicia nestes últimos anos e a forza que ten e que cambiou completamente, non? Pero sí que é verdade que faía referencia a un feito importante que foi a chegada do AVE a Galicia, non? A chegada do AVE, sen duda, influiu moito no desarrollo de Galicia
e tamén na comunicación de Galicia co exterior, sobre todo, evidentemente, os que estamos aquí agora, a EGAMA Madrid e a GACA en Cataluña, aínda que en Madrid falta unha tarea por facer. Aproveita, Óscar, para que peleen por ela, comunicar a Tocha con Chamartín e que podamos ir directos, facer máis corto ese recorrido, porque non entendo que tantos anos non se consiga facer eso, non? En cualquier caso, ese é un avance importantísimo. As infraestructuras, a comunicación e, sobre todo, como decía, por en valor a marca Galicia, non? E despois, desde Galicia, pois evidentemente tamén apoiarnos, facémoslo do exterior, como ben comentaba o compañeiro, pero desde Galicia tamén apoiar de alguma maneira a todos aqueles que queren retornar ou ben con capital para invertir e facer empresa ou que en definitiva un pouco é do que se trata nesta área. Bueno, que sexa máis fácil e que non sexa que non haxa tanta burocracia. A burocracia é un problema endémico do país en xeral, non só de Galicia, pero xogando con esas cartas, intentar que sean o menos problemáticas, non? Que sean o máis fácil posible poder montar unha empresa, non? Ben, gracias Juan Carlos, gracias Óscar tamén pola vosa visión, pola vosa experiencia, non, sobre o papel das asociacións de empresarios galegos no exterior, tanto en Madrid como en Cataluña. Eu creo que pues, as persoas que nos siguen, que nos van a ver despois con posterioridade a través das redes sociais, poden facerse xa unha idea, unha composición, non, do papel da Asociación de Empresarios Galegos no exterior. Por lo tanto, pois, gracias de novo pola vosa colaboración. Como sabedes, pois, o formato maratón continúa. Temos agora outro bloque e temos xa con nos a Marta pois, para dar paso a ese seguinte bloque. E por a miña parte, pois, agradecer de novo tamén ao IGADI pois, que contasen tanto pois con Juan Carlos, con Óscar, pois como comigo tamén para este bloque de economía. Moitas gracias a todos. Pois moitas gracias a vos de novo por falar dun tema tan importante como é a economía. Quédome tamén así para resumir coas propostas que fixeron os convidados de pôr en valor a marca Galicia. Ambos resaltaron facilitar os apoios tanto os que queren retornar como os que queren emprender en Galicia. Tomamos nota, a ver se é unha tarefa que se vai conseguindo de cara ao futuro. Xa levamos unhas horas aquí no maratón, isto vai avanzando, penso que de xeito bastante exitoso, penso que está a ir bastante ben. Non sei, Daniel e Roy, se queren comentar comigo como está a ser este maratón tras os 3 primeiros episodios, algunha reflexión a subliñar. Non se che oe, Daniel. Daniel, o micro, sí. Estaba escoitando a Óscar e a Juan Carlos e Diego no ánimo de seguir escrupulosamente o guión. Quedoulle sin preguntarlles a pregunta transversal do maratón de como podemos conectar hoxe a Galicia territorial e a Galicia exterior. Tedes algunha idea, algún proxecto? Eu a verdade é que na cuestión da economía sempre hai un factor que me resulta rechamante que aínda non se aposte por iso, que o IGAPE ten antenas ao redor do planeta en distintos países, entre eles en China ou en México, e esas antenas están desconectadas, digamos, do asociacionismo galego ali, non? Bueno, desconectadas non están, desde logo que non están desconectadas, pero creo que se podería facer máis por coordinar a acción exterior de Galicia e especificamente no ámbito da economía. Penso que temos moitas potencialidades por explorar. Non sei vos como vedes esta idea de como se pode conectar mellor hoxe a Galicia territorial e a Galicia exterior. A ver, nós en a EGAMA, ao marxen de IGAPE, porque nós con IGAPE pois tampouco, en fin, acude a nosos actos, apoio, en fin, máis presencial e institucional que outra cosa, non? Pero nós, a EGAMA, o que facemos é convenios con asociacións galegas do exterior.
O sea, en este momento tenemos convenio firmado con la Asociación de Empresarios Galegos en Uruguay, AEGU. Tenemos firmado con ENUSA, AEGUSA, una colaboración con esta asociación, con empresarios galegos en Portugal, AEGAPAP, con Centro Galego de República Dominicana, llamado O No Solar, y así podía seguir unha playa de asociacións. Isto é fundamental, é a clave, ¿no? Si, un pouco por onde va a túa pregunta, ¿no? Ao marxen dos organismos institucionales. Entón, nosotros firmamos estes acordos para fomentar os seus produtos en España, para fomentar os produtos galegos nos seus países, para fomentar e para facilitar incluso a xente que vaya a traballar a estos países tener unha referencia, tanto en Estados Unidos como en Uruguay, como en República Dominicana, como, en fin, con todas, en México, con todas estas asociaciones, que a economía tamén é traballo, lóxicamente, ¿no? Seamos realistas, o galego, que os vou contar do que sufrimos os galegos na diáspora, a guerra civil, o franquismo, etcétera, etcétera, non? Esos países acolleunos de unha maneira cos brazos abertos, non? Como as Rías Baixas, que abren ao mar, máis ou menos, non? Pues, e tamén é verdad que home, non gracias, pero por causa, por culpa, desgraciadamente, da migración, da diáspora, pois hemos deixado huella, hemos deixado marca importante, hemos enriquecido as culturas iberoamericanas, ¿no? Pero bueno, pero vamos a la economía. La economía, xa che digo, o sea, pensamos que a clave está en que asociacións ao marxen das institucións públicas, como decías antes, do IGAPE, que ten marcas, pero non, en fin, non sei, bueno, a administración todos conocemos como funcionan as administracións, son moi lentas, son elefantes andantes, van moi lentos. Entón, os galegos, as asociacións galegas de empresarios, estamos permanentemente relacionados con asociaciones de Iberoamérica, de Alemania. Imos firmar agora, no mes de novembro, imos firmar un acordo con a Asociación de Galegos en Francia para facilitar tamén todo isto en Francia. O sea, estamos a punto de firmar un convenio, non? O sea, intentamos, pues, abrir a Asociación Galega allá onde estamos, ¿no? Entonces é un pouco, creo que he contestado máis ou menos a túa... Óscar. A verdade é que iso, o empresariado galego é recoñecido no mundo enteiro, digamos, polo seu dinamismo, e o propio plan de internacionalización do IGAPE sempre nos valorámoslo, desde logo, moi positivamente, ¿no? Porque é moi dinámico, digamos, dentro das autonomías españolas, pois é das máis proactivas na mirada cara ao internacional, o que, bueno, nos sempre un desexo, ¿no? Digamos, como pensamos o da acción exterior de Galicia desde unha maior coordinación pois dos esforzos que pode facer o IGAPE, a Secretaría Xeral de Migración, a Consellería de Universidades a hora de internacionalizar o coñecemento galego, e entón sempre aspiramos, ¿no?, a que haya unha maior coordinación deses grandes impulsos que levan décadas desde Manuel Fraga construíndose en Galicia. Juan Carlos. Me falta unha cousa. Sí, Daniel. Por rematar. Agora que falas do IGAPE, perdona, compañeiro catalán, perdona. Nós, sempre que hemos necesitado a IGAPE para unha reunión hace un mes con China, con empresarios chinos, para que inviertan en Galicia, por ejemplo, hace como 3 semanas. O IGAPE, todo hai que decirlo, sempre ha estado aí. Eso hai que, lo quero deixar claro, sabe? Sempre que hemos necesitado a intervención do IGAPE
de su directora o presidenta, no sé cómo es, que nos ayudara en alguna reunión, insisto, por ejemplo, con empresarios chinos fai 3 semanas, siempre han estado ahí. Eso sí que o quedo dejar claro, vale? Sí, sin duda. Juan Carlos. Sí, moi ben, moi ben. Óscar, galego. Se me chamas catalán xa non vamos ben. Esa cando vou a Galicia que dicen sabemos catalás, cando en realidade tornamos os galegos, non? A verdade é que, en fin, é parte da historia da diáspora, non? Ben, Daniel, eu creo que está inventado, temos feito a Asociación de Empresarios Galegos no Mundo, a MEGA, que puxemos a marcha fai algúns anos, e que é verdade que hai que potenciar aínda máis, pero en todos estes países, Brasil, Argentina, en fin, México, Portugal, Francia, por todas partes hai asociacións de empresarios que moitos deles están integrados na Asociación de Empresarios Galegos no Mundo, non? Sí que é verdade que IGAPE debería xogar un papel catalizador, un papel de alguma maneira impulsor, sin intentar, porque é verdade que facerse dueño de nada, senón que cada un poda funcionar de forma autónoma, pero potenciar estas asociacións e desde aquí intentar impulsar medidas a nivel global, non? Favorecendo proxectos, favorecendo, en fin, o que falábamos antes da marca Galicia, pois desde aquí se pode por valor en cada país, es decir, hai infinidade de ideas que a través destas ferramentas se poderían levar a cabo, non? Isto é a MEGA, supoño que deberías falar dela, que é a Asociación Mundial de Empresarios de Galicia. Sí que é verdade que a IGACA tuvo un papel importante na súa fundación, a IGAMA tamén, e que entre os dous podíamos facer un papel importante para impulsala aínda máis. Esta asociación, eu creo que estaremos un pouco nesa línea, non? Chamando a atención do IGAPE para que nos apoie, por suposto, porque sempre está aí e é necesario, evidentemente, non? Pois moitas gracias, xa quedei máis tranquilo. Eu como teño que traballar nese informe do segundo maratón de galeguidades, quería exprimirvos até o final. Bueno, da miña parte, moitísimas gracias pola participación, pola conducción de Diego. Xa interrumpo aquí a miña participación por agora, pásolle a testemunha a Marta nos estudios centrais. Vale. Pois moitas gracias tamén a ti, Daniel. Eu volvo pasalo lo testigo, deixo vos tamén con Roy para que os conte pois tanto as súas impresións ata o de agora como para seguir introducindo os vindeiros episodios. Non podedes estar en mellores mans. Eu volvo por aquí pola tarde, así que vémonos no episodio de deportes.